Sexamos claras, sexamos claros. Pensamos que non ten sentido seguir a laiarse de que o galego vaia mal en internet, que si sí, que as plataformas non nos queren, que si sí, que o seu uso efectivamente mingua e que cada vez menos páxinas web teñen o galego como idioma. Pero tamén é certo que nos temos oportunidade, temos as ferramentas para intentar, polo menos, revertir en parte esta situación. Para facer do galego o que ten que ser un idioma normal tamén para estar en internet. Con ese objetivo naceu o Orgullo Galego hai casi cinco anos e nestes índex é a comunidade de persoas máis grande en lingua galega en internet. Hai un mes e algo dimos un paso máis que foi lanzar oficialmente pois, a nosa nova página web eh, coxetivo de seguir creando contido de máis calidade, de máis interese e de temas que nos eh, enchan de orgullo como pobo, de orgullo como cultura e tamén de orgullo como lingua. Contidos agregadores donde no, todos e todas nos sintamos cómodos, que a todos e todas nos guste ler e tamén que nos valga para aprender. Ese foi a filosofía coa que lanzamos tamén o noso YouTube, a nosa canle de Twitch, onde facemos directos todas as semanas, newsletter, o grupo de Telegram, e logo xa as grandes coñecidas o Facebook, o Twitter ou o Instagram. Pero todo este traballo non o podemos facer sós. Precisamos da túa axuda e do teu compromiso. Do grande area de centos de persoas como a ti, que estás na comunidade e compartes connosco uns valores e unha filosofía comuns. Por iso, queremos convidarte a que te suscribas, a que sexas parte do Orgullo Galego, a que compartas con nós non só esos valores, senón tamén contidos exclusivos, grupo de Discord e moitas outras vantaxes pensadas só para as persoas que nos queiran acompañar nesta etapa. Entra na página web orgullogalego.gal, dalle a botón de suscríbete, elixe o plan que podas ou que queras e vémonos dentro. Vamos!